Benvidos unha noite máis a Corazón Aniquilado, o programa televisivo favorito de toda Panamérica. Pois eu son Miranda Celia del Río, a chispa de Panamérica. Me chamaron Miranda, Super Miranda. e agora que son maior, super latina son, porque teño super beizos, super ollos, super peitos, super dentes, super lingua, super pluma, super voz, super dentes, super lingua, super pluma, super voz, super superlativa, super superlatina, super superlativa, super superlativa. Quero un lugar de Europa chamado a provincia. Eu son Ailén, a que te manipula. Desculpa, a mí ninguén me manipula. Imos facer unha normalización Lingüística. Iso levaría demasiado tempo. Aquí chega a pataca un tubérculo inmenso, grandioso, majestoso, orgullo do país. Aquí chega a pataca máis grande do universo, colosal, descomunal, somos un pobo de raíz. Norma mandou aquí para... Que é isto? Tum, tum. Oxe! Quero bailar o son que marca o vento para sentir como se mece a folla que cae. Quero fuxir da angurria que me aperta, quero poder voar. Mártir da astronomía, álgebra e geometría, el Marie Curie, radioactiva todopoderosa. 300, 1100...